Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Ser poeta, ademais de precisar de un indudable dominio da arte da palabra, tamén é necesario, e eu diría que imprescindible, ter unha boa dose de sensibilidade especial. No noso grupo, nós, a xente do redor, son moitas as persoas que posúen estas características. Pois ben, hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a un home no que se unen estas dúas cualidades. Trátase de Xavier Franqueira, que no número 20 da nosa revista regálanos un fermoso poema titulado O que perdura, que eu hoxe tentarei poñer voz. O que perdura. Sei que comprendes todo o que non digo, pois tes vivido o tempo da inquedanza. Sabes mirar cara ao solpor con optimismo e aceptas a nostalxia como un mal menor. Coñeces ben o xeito de gardar estas lembranzas nun lugar seguro, de illarte do balbordo e non formulas as preguntas que o tempo non pode responder. Murmuras o meu nome cada noite, mentres alumiñas a morneza do outro corpo espido. Pechas os ollos, deixas que o vento che dea na faciana, sorrís fronte ao mar da serenidade. Nunca experimentas a vértixe da soidade, porque sentes como sigo pertencendo a cada intre, como agardo por ti nos seráns tranquilos de domingo, mentres o tempo estoupa en mil pedazos e todo volta a ser como sempre foi. Grazas, Xavier.